Xa hai máis de 10.200 contaxiados de Covid en Galicia. Hoxe notificáronse máis de 1.000 contaxios novos. É a cifra máis alta de positivos diarios en 4 meses. Pois ben, destes 1.000 contaxios novos, o 70% concéntranse nas áreas sanitarias de Vigo, Ourense e Pontevedra. Ola, que tal? Boas tardes. Onde se mantén a situación máis estable é nos hospitais, onde hai 256 ingresados. Con todo, o subcomité clínico vai analizar mañá todos estes datos. Mónica, agárdanse novas medidas? Pois parece que non, polo menos de momento, non medidas que teñan que ver coa restricción á liberdade de movimento ou á liberdade de reunión. A razón é que os nosos hospitais seguen en risco baixo e ademais hai confianza en que a vacinación dos pequenos a partir da semana que ven e as terceiras doses vayan aclarando un pouquiño o panorama. Vacinar, vacinar e vacinar. É importantísima a oportunidade de vacinar aos nenos, porque é o colectivo onde se está a producir o nicho de maior contagio e de maior difusión da COVID entre os galegos. O Goberno confirmou esta mañá que o IBE das máscaras cirúrxicas seguirá sendo do 4% polo menos 6 meses máis. Anunciouno a ministra de Facenda, pero hoxe a noticia económica volve estar no prezo da luz. Sobe de novo e supera os 216 euros o megawatt hora no mercado grosista. Pero que ademais esta mañá soubemos que o recibo do mes de novembro foi case un 70% máis alto que o mesmo mes do ano pasado. A factura da luz do mes pasado pasa a ser xa a segunda máis cara da historia, só superada pola de outubro. E os peitadores afectados por esas subas da luz e por un IBE do 21% deronlle hoxe unha volta ás súas protestas. Utilizaron as súas tesoiras para explicar que se senten desamparados. Quedaron rapados, sen pelo, ás portas do Senado, onde se debaten os presupostos xerais do Estado que non inclúen unha rebaixa do imposto que teñen que pagar. Realmente estamos pelados, ¿no? El IVA nos tiene asfixiados y llega un momento en que ya se acaba el año, seguimos sin estar incluidos en los presupuestos generales de Estado. Xa quedarán unha terceira parte dos que había. Outro sector en pé de guerra nestas datas é o do transporte. Hoxe todas as empresas galegas reuníronse en Santiago para prepararen os paros en toda España que arrancan en 10 días, o 19 de decembro. Os transportistas galegos súmanse á patronal española e farán folga o 20 e o 22. Denuncian que é insostible manter os seus negocios. O gasóleo aumentoulles ata un 40% os custos de produción e faltan camioneiros. Estamos tendo en xogo a subsistencia destas empresas, porque date conta que a maioría somos pequenas empresas. Nos estamos nunha esquina de España e, polo tanto, para nós todo se complica. En Portugal acaba de se aprobar unha lei que proíbe, por lei, que se cargue ou descargue o camión mame de ruta larga, non? E tamén lles falaremos do sector da automoción, en concreto da fábrica de Stellantis de Vigo, que agarda como auga de maio as axudas europeas para o vehículo eléctrico. Hoxe Bruxelas deu un primeiro paso e autorizou 3.000 millóns de euros para España. Alexandre. Sí, estes cartos financiarán o plan de recuperación e transformación de todo o sector do automóvil. 3.000 millóns de euros, como ben dis, para a investigación e a innovación do coche eléctrico ou para a transformación ecolóxica das plantas de fabricación. Grandes fabricantes como Stellantis terán que contar con pequenas e medianas empresas nun 40% dentro dos seus proxectos para optar a estas subvencións directas ou préstamos en condicións favorables. E hai novidades sobre o futuro da fábrica de aeroxeradores de Vestas, onde están no aire máis de 130 empregos. 3 fondos de investimento mostraron interese en encargarse do negocio. Os traballadores reuníronse hoxe ca conselleira de Emprego para analizaren a letra pequena das ofertas. Empregados e Xunta coinciden en que o importante é que se manteña a factoría en Viveiro. O día a día dos fumadores será máis complicado. A partir do ano que ven, o Goberno está traballando nunha normativa para ampliar as zonas libres de fume ao aire libre e para subir os impostos do tabaco. Esta nova normativa inclúe mesmo a prohibición de fumar no interior dos nosos propios coches e tamén nas terrazas de bares e restaurantes. Ademais, todas as medidas inclúen o cigarro electrónico, que se equipara ao tabaco. Yo lo veo fatal, porque si no molestas a nadie y si estás fumando en tu mesa, pues la verdad, tampoco. Al aire libre, yo ya digo que fumar dentro no, pero fuera. Bueno, es absurdo fumar dentro del coche, pero eso es
decisión de cada uno, pero no sé, fumar ya en un espacio cerrado lo encuentro ridículo. A borrasca Barra continúa sobre Galicia e mantén activado un aviso laranxa en toda a costa, Raquel. Da Guarda, Carlos, ata Ribadeo, toda a costa galega en aviso laranxa por grandes ondas de entre 5 e 8 metros, o equivalente a un edificio de 2 ou 3 andares, pero que ademais aquí no noroeste da provincia da Coruña, tamén na Mariña de Lugo, hai aviso amarelo por vento no mar de ata forza 8, uns 70 km/h, que como vedes xa se deixa sentir con forza noutra día de borrasca na nosa comunidade. En xeral vai menos frío, pero a neve aínda non marchou das cotas altas da montaña de Lugo. Amoréase nas beiravías e tamén hai restos nas estradas, despois de que as quitaneves tivesen que traballar onte arreo. Os veciños xa están acostumados e os peregrinos pois reciben a neve como un espectáculo máis do camiño. E hoxe agardamos unha tarde de ceo cuberto con chuvias que poden esparexerse por calquera punto do país. Sopra o vento do oeste e soben as temperaturas. No mar mantense o aviso laranxa. Esta casa, a Corporación de Radio e Televisión de Galicia, está hoxe de parabéns. A Televisión de Galicia é a canle autonómica máis vista a nivel español neste ano que estamos rematando. E a Radio Galega é a que máis medra en ointes de toda España. A esta hora, os informativos da TVG acadan unha cota media que roza o 57%, cun telexornal mediodía que duplica en audiencia o seguinte competidor. En canto á radio, é líder de crecemento estatal e consegue un máximo histórico de audiencia con 256.000 ointes de luns a venres.